E imos falar de tanatorios e agora van a entender por qué. Miren estes datos. En Galicia hai 345 tanatorios e crematorios. Se falamos por provincias, temos Ourense con 59, Pontevedra con 70, Lugo con 89, pero olle o dato. Na Coruña hai 132, o que a sitúa como a cuarta provincia de España onde máis crematorios e tanatorios hai. Isto por qué son necesarios? En realidade está falecendo tanta xente, Paula? Pois, Adri, realmente é, por sorte, por fortuna, non é así, parece que non é así. Nós falamos con Ramón, que é o propietario dos tanatorios Santa Marta, en Carballo. El ten 2 tanatorios alí e outros 2 en Coristanco. E contanos que, de feito, ten salas baleiras a diario. Entón, que pasa? Pois, según el, según Ramón, o tema é que os empresarios son, literalmente, un pouco parvos e gustalles facer a competencia uns aos outros, así o contaba el. Estamos co xerente da funeraria Santa Marta, Virxe Milagrosa. Moncho, compañeiro, moitas gracias por atendernos. A Coruña, a provincia da Coruña, é a cuarta provincia de España que ten máis tanatorios. Estamos falando de case 100 tanatorios. Ti crees que está sobredimensionado ou non? Evidentemente que sí, posto que non está basado en número de defuncións. Non están este número de salas adaptado ao número de defuncións que hai. É un tema de competencia entre empresas que foi creado así. Bueno, hoxe en día as compañías de seguros que teñen as típicas pólizas de decesos de toda a vida pois tamén están interesadas en vender a póliza, pero ter un servicio funerario propio, non? Para que estea todo o servicio integrado. Nós sempre falamos, nós non queremos ser os máis grandes, non podemos ser os máis grandes, porque non podemos competir ca compañía de seguros. Pero ao ser unha empresa familiar, nós si podemos dar un servicio moito máis personalizado. Nós estamos sempre aquí, senón ainda que estean traballadores, pero nós sempre estamos aquí. Os cambios notanse en eso, que a xente agora organízase moito máis, hai con uns horarios estipulados, non é todo antes, antes era moito máis importante quizás a persona fallecida, e agora é máis importante o trato á familia. A provincia de Coruña é a cuarta provincia de España que máis tanatorios ten. 100 tanatorios. Sí, moitos. Bueno, bastantes, Bueno, nunca vienen mal, ¿no? Me refiero, la gente Necesarios son todos esos. va a morir siempre, esto es una verdad. Hai moita xente, morre todo o mundo. Hai demais, porque non hai tanta demanda como para tanto tanatorio, eso que nos están dicindo. Ai, cariño, hai. Aquí está pleno. Bueno, sempre demais non hai. Eu na nosa casa en 12 anos botamos 4, E ao mellor hai 3 mortos por tanatorio, No sé, a lo mejor piensan que tenemos menos esperanza de vida de la que en realidad tenemos en el norte, no sé, bueno, aquí en Coruña. Negocio. Alguien vio ahí un nicho de negocio y se amplió ahí. Nicho, nunca mellor dicho. Ahí, claro. Hombre, morre xente, pero Igual non tanto. efectivamente aquí Tú crees que cambiou a mentalidade no sentido de antes, por exemplo, velabase na casa, non sei se viviches. Sí, vivín, carai. Sí, pero ahora todo o tanatorio. E por qué? Pois a vida cambiou. Tú crees que mellor no tanatorio? Mas outra cousa, na casa vanche facer os planos da casa. Igual la persona que murió es lo que quería, ver a todo ese grupo de gente reunido. Entonces a mí esa costumbre pues me parece bien. Yo en realidad prefiero el tanatorio. Seré muy moderna, pero